Na área sanitaria de Pontevedra e Salnés agardan pola súa vacina 1.500 anciáns e 700 traballadores dun total de 17 residencias de maiores. A primeira fase da campaña de vacinación contra a COVID-19 arrancaba onte en Santiago e agora estenderase a 7 áreas sanitarias galegas. A primeira galega en vacinarse contra o coronavirus chamase Nieves, ten 82 anos e vive nunha residencia de maiores de Compostela. Entonces, quere que lle poñamos a vacuna contra o coronavirus? Sí, canto máis antes. Agora ben. Unha vez vacinada, recoñecía atoparse en perfectas condicións. Na sentí que? Moi ben, Nieves. Ahora vai a pasar. Espero que aquí. A muller sentíase feliz despois de ser vacinada, agradecendo ao persoal da súa residencia o seu traballo. Eu estou contentísima de todo, do personal, de todo. Son como se fuera a miña familia. Teño máis que decir. O inicio da campaña da vacinación en Galicia transcorreu segundo o previsto. Tratouse dun acto case simbólico que serviu para escenificar o que pode ser o comezo do fin. Saiu todo como estaba previsto, como saben, onte fíxose un pequeno simulacro de recepción na unidade central e traslado a esta residencia, saliu todo perfectamente e hoxe, afortunadamente, tamén todo que onte ensayamos serviu e saliu todo ben. Parte do mérito recai tamén no equipo sanitario que onte deu o pistoletazo de saída ás vacinacións. Nos últimos días recibiron formación específica debido aos controis que precisa o fármaco de Pfizer. Agradecer especialmente o equipo de vacinación, neste caso formado por as enfermeiras da área sanitaria de Santiago, tanto onte como nos días previos a súa actitude e a súa colaboración para que todo saíra moi ben como saliu. A previsión do Sergas é que esta primeira fase da campaña de vacinación contra o coronavirus remate a máis tardar a comezos do mes de febreiro. Dito doutro xeito, ben antes de que remate este 2020 ou nos primeiros compases do ano vindeiro, a intención é que todos os residentes e persoal dos centros de maiores estean inmunizados contra a COVID-19. Segundo os cálculos de Sanidade, vacinarase a un ritmo dunhas 1.000 persoas por día, co reparto semanal estimado de 18.000 doses nas 7 áreas sanitarias galegas. Esa vacinación, así todo, non poderá comezar ata o mércores logo do retraso loxístico que sufriu Pfizer na distribución da segunda remesa de doses en 8 países europeos, entre eles España.